Marie Curie. Marie Salomé Sklodowska foi unha química e física que naceu en Polonia na segunda mitade do século XIX, o día 7 de novembro de 1867, e que posteriormente foi nacionalizada francesa. Viviu en Varsovia ata os 24 anos, despois trasladouse a París para facer os seus estudios superiores. Cando estudou na Universidade da Sorbona polas mañás e polas tardes impartía clases para pagar os seus estudos. Despois de moitos traballos, conseguiu rematar as carreiras de Física e Matemáticas. Cando Marie andaba buscando un lugar axeitado para instalar o seu laboratorio para facer as súas investigacións, coñeceu a Pierre Curie. Das afinidades científicas da cercanía, nas súas investigacións xurdiu un romance, de xeito que acabaron casándose. Entón é cando Marie adopta o apellido francés do seu home, Pierre Curie, e pasou a chamarse Marie Curie. Foi nai de Irene e máis de Eva Curie. Marie Curie traballou no laboratorio descubrindo que había unha fronte de radioactividade presente nos átomos, que foi a base da futura física atómica. Tamén descubriu dous elementos químicos, o polonio e o radio. Ademais de ser a primeira muller en obter un premio Nobel na historia, foi a primeira persoa en gañalo 2 veces, en diferentes disciplinas, física e química. Tamén foi a primeira muller en ocupar o posto de profesora na Universidade de París. Morreu en París á idade de 66 anos por unha enfermidade causada por a exposición ao radio e a construción de equipos portátiles de rayos X.